A Xunta destina case 21 millóns de euros nos 2 próximos anos a financiar servizos e programas no ámbito da inclusión. Outro dos puntos tratados no Consello da Xunta foi a aprobación de 5,7 millóns de euros para impulsar a creación de vivenda privada destinada a alugueiro. O Consello da Xunta autorizou hoxe unha nova orde de subvencións plurianuais para o período 2025 a 2027 dirixida a entidades de iniciativa social para a promoción de actividades de servizos sociais comunitarios e de inclusión social. A convocatoria contará cun orzamento de 20,8 millóns de euros. Hoxe o Consello autorizou reforzar as achegas destinadas ás entidades que loitan contra a pobreza e promoven a inclusión en Galicia, ata chegar aos 20,8 millóns de euros, a cifra máis alta da historia da comunidade. Isto supón un incremento de casi un 6% con respecto á anterior convocatoria. Son achegas que van destinadas a garantir o funcionamento de centros de inclusión e emerxencia social, como comedores sociais, albergues ou centros de acollida, a programas que favorecen a integración e o acceso ao mercado laboral de persoas en risco de exclusión social e tamén a actuacións específicas dirixidas a persoas sen fogar. O alugueiro asequible protagonizou tamén a xuntanza do Goberno galego. E é que a Xunta acordou destinar 5,7 millóns de euros a un novo programa para promover que 1.300 vivendas de titularidade privada se poñan en alugueiro con rendas accesibles. A convocatoria vai dirixida a propietarios de vivendas baleiras para, segundo di o conselleiro de Presidencia, darlles unha nova vida e convertilas nun fogar digno. Unha vez asumida a titularidade das parcelas, a Xunta segue cos trámites necesarios. De feito, o Consello se aprobou licitar a redacción dos proxectos de construción na parcela cedida polo Concello en Valdecorvos. Como saben, o presidente e a conselleira estarán esta tarde en Pontevedra para explicar máis en detalle este asunto. E rematamos con un asunto xa avanzado no debate de Estado de Autonomía e que agora explicará a conselleira, co que buscamos ampliar a oferta de inmobles en alugueiros. O Consello acordou destinar 5,7 millóns de euros a un novo programa para promover que 1.300 vivendas de titularidade privada se poñan en alugueiro con rendas accesibles na comunidade. E mañá a Xunta abre as axudas deste ano do programa de primeira experiencia profesional. Con el esperase beneficiar a unhas 650 persoas mozas menores de 30 anos. Esta nova convocatoria estará dotada de preto de 6,3 millóns de euros. Co obxectivo de facilitar o seu acceso ao mercado laboral, se pon en marcha un programa para incentivar a contratación de xente nova que agora queremos reforzar. O Consello deu visto e prace incrementar un 50% o orzamento para as axudas ás empresas que contraten a menores de 30 anos. Serán, en total, as axudas ascenderán a 6,3 millóns de euros. Queremos que ata 650 mozos accedan a un posto de traballo. As empresas e autónomos recibirán incentivos de ata 16.600 euros por cada mozo que contraten a tempo completo durante 12 meses. Haberá dúas líneas de axudas para a contratación de persoas con titulación ou certificación profesional e a outra para os que carecen dela. Os mozos beneficiarios deberán estar desempregados e inscritos no Servicio Público de Emprego.